Agrolistic é unha aplicación móvil, coñecida como Uber de tractores, que o que quere facer é unha especie de ecosistema de posta en común para mellorar a eficiencia, a sostenibilidade e a digitalización no sector agroalimentario. Trátase dun marketplace, un espazo no que poñemos en contacto a xente que necesita unha tarefa cos tractoristas que son os que teñen maquinaria para facela. O impacto esperado é unha mellora nos custes, tanto para os tractoristas como para os que solicitan o traballo. Ademais, vamos a ter máis unidades compartidas de maquinaria e, sobre todo, vamos a fomentar a innovación e a competitividade do sector. E, por último, tamén vamos a desenvolver máis a economía local. Encicas Bio é unha empresa biotecnolóxica galega que ten como misión a transformación de materias primas locais, como a castaña, en ingredientes de alto valor engadido a través de procesos de fermentación fúnxica. Velocime é un complexo enzimático proteolítico obtido mediante a fermentación sumersida de fariña de castaña. Permite acurtar en días a maduración en queixos e embutidos, mellorando a textura e potenciando o sabor. Bagacime, de forma natural, incrementa o volume, afina a miga e prolonga a vida útil do pan ata 4 días. Ambos produtos responden a un modelo de bioeconomía circular. Utilizamos castañas non comercializables e subprodutos locais para xerar ingredientes funcionais de alto valor.